Manifestacións son nun caso ou noutro, outra cousa son os condicionantes. Eu non fun a esa manifestación para despois decir que opinan de que eu fora, de que haxa esa manifestación. Fun, e foi moitísima xente, para dicir algo que eu creo que está no convencemento de moitísimas persoas, non, desde logo non só votantes do Partido Popular, que tamén, estou seguro que moitas persoas do Partido Socialista pensan que esta situación é insostible xa, que non dá máis de sí. Un caso de corrupción casi diario, un goberno paralizado, teño dito moitas veces, ademais é que percíbese clarísimamente cando queres falar con algún ministerio, que agora mesmo, xa non digo o presidente, ese por suposto, pero os ministros e ministras, a maioría están sempre pendentes de como contrarrestar o último escándalo que se sabe, así non se pode seguir, é o que estábamos dicindo alí con pleno convencemento. Estou seguro que a xente, incluso os que votaron a Pedro Sánchez, non quería un goberno para que estiveramos así, senón é que o ten facilísimo o presidente do goberno, que convoque eleccións e que lles pregunte. Eu teño, efectivamente, falado da algarada moitas veces, eu me refiro ás mesmas expresións dos que promoven esta algarada, que din que é o camiño para conseguir os seus obxectivos laborais, políticos, que o que hai que facer é crear clima de tensión, crear clima de enfrentamento e estar instalado permanentemente nese clima. Son os que despois, en moitos casos, convocan as manifestacións. Na manifestación de onte, vostede non vería ningunha desas intencións, dende logo non a vin, estuven alí, máis ben ao contrario, manifestar de xeito absolutamente pacífico e ordenado que esta situación é insostible e, polo tanto, por eso estábamos alí.